Bueno, moi boa tarde a todos e todas. Teño que decirvos que estamos gratamente con a satisfacción ver tanta xente nunha actividade como esta, nunha cuestión para escoitar un científico. Sempre pensamos que os científicos que só escoitan persoas do mundo da ciencia, e polo que vemos, a xente do común tamén quere escoitar un científico, unha persoa que sobra presentalo, unha persoa coñecida, que pon tamén a ciencia a man de todos, grazas aos medios de comunicación, a televisión principalmente. É unha satisfacción tamén ver tanta xente nova, querer saber máis, porque vamos ver o vindeiro 12 de agosto, que supoño, ele nos explicará que non volveremos a ver outra cousa similar hasta dentro de 100 e pico anos. Non creo que teñemos algo, ainda que a ciencia avanza moito, e a medicina tamén, pero non creo que chegamos a tempo de ver o seguinte eclipse nestas condicións. Pola miña parte, nada máis que darvos as gracias pola presencia, e deixo-vos con Jorge, e despois supoño que calquera cuestión, calquera dúbida que nos quede, que non la solucionará. Eu teño unha pregunta con él, porque eu sempre me gustou moito a súa maneira de comunicar, e nunca entendí porque di que non temos que ter a hora portuguesa, pero bueno, iso... Pois, deixo-vos con Jorge Vilas. Bueno, que tal? Bueno, moitas grazas ao alcalde, concelleiro de Cultura, que non sei onde está. Está ali fora, a concelleiro de Cultura está fora, non? Andaba por aí, vine antes. Está aí fora. E tamén, bueno, moitas grazas tamén a Agustín e a César. Agustín teño aí, pero César non sei onde vai. Aí está César. Mira, grábase tamén, claro, me ven. E tamén moitas grazas á miña antiga colaboradora Ángela Arnosa, que para min é a principal referencia de San Sadurniño. Traballou no noso grupo moitísimo tempo, aínda segue con vínculos con nós, bueno, se aquí en San Sadurniño ten o pulo que ten na Universidade de Santiago, tedes unha boa fichaxe aquí con Ángela, teño que dicilo, porque para min, non aforro eloxios con Ángela, porque, bueno, ela sabe perfectamente que apreciamos moi ben. Bueno, eu veño a falarvos aquí disto, do acontecemento do Bran, vale? É un acontecemento, vese ben a pantalla desde aí? E a min hoxe me ven tamén. Perfecto. Está moi ben esta sala de cultura. Hai aquí un sitio libre, non sei se para o alcalde ou para quen. Ou para Agustín. Bueno, entón, isto da eclipse é unha cousa que todo o mundo oe, e todo o mundo fala, e ten que ver con esa bola amarela. Vedes aí, esta bola amarela? Pois vamos a supoñer que esa bola amarela é o Sol. Vale? O Sol, que é o que alumea, todo o mundo sabe, tamén queima. Vale, non sei se vos fixades que aquí hai unha cajada de mosca no medio, vedes? Bueno, pois se isto fose o Sol, isto sería a Terra. Para que vexades o cativa que é. Se a Terra pesase 1 kilo, o Sol pesaría máis de 300 toneladas. Bueno, é difícil, porque a Terra parece grande, pero é un montón de tamaño. De feito, bueno, ten 1,5 millón de kilómetros de diámetro e tal, e é gigantesco, gigantesco. Pero que sinda por riba, consideramos tamén a Lúa, non sei se vos fixades aquí, esta cajada de mosca, e aquí está de mosquito, non sei se a vedes todos. Vale, pois isto sería a Terra e a Lúa na escala na que está esta bola do Sol. Vale? De feito, se a Terra é cativa comparada co Sol, imaginadevos a Lúa. Vale, se a Lúa pesase 1 gramo, o Sol serían 27 toneladas. Comparade 1 gramo con 27 toneladas, que non sei cantos trailers son. Vale? Para que vexades a diferenza tan brutal que hai de tamaño, que é alucinante. Vale? É alucinante. A Lúa, de feito, é máis pequeniña, sae dun croque que levou a Terra fai 4.000 millóns de anos. Aí, se nos pesamos na Lúa, pesamos a sexta parte do que pesamos aquí. Unha persoa que pesa 60 kilos aquí, ali pesaría 10, vale? E, bueno, pois o xogo da eclipse vai ter que ver con este punto, con este punto, con ese punto. Este punto bota luz, este puntiño de merda vai tapar aquí, en riba de San Sadurniño. Para que nos fagamos unha idea, vale?
De feito, é importante ter as escalas claras, porque vamos a poñer unha cousa en escala. Para isto necesito colaboradores. Vamos a escoller, por exemplo, algún alcalde. Hai algún alcalde na sala? Home, ali, ven pa aquí. Ven pa aquí. Hai algunha química na sala? Ai, sí, mira, hai unha ali, mira, que ben, perfecto. Genial. Pois ven pa aquí. Vale. Entón, como o alcalde é o que manda, vamos a dar a pelota grande. E como ti esa pequena, pois damos a pelota pequena. Ben, supoñamos que isto é a Terra. Vale, que isto é a Terra. Vale? Se a Terra é este tamaño, a Lúa sería este tamaño. Para que nos fagamos unha idea. Vale? E ora, unha vez que temos a escala de tamaños, onde colocamos isto? Pois vamos a coller o alcalde, vamos a ir aquí con ele. Ti queda aí. Está ben que esta sala sea ampla, porque me vai facer falta o sitio. Vale, terra, terra. E agora, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e un cachiño. Vente para aquí. Se a Terra é dese tamaño, a Lúa sería dese tamaño, e a distancia da Lúa á Terra sería esta que estades vendo. Vale? Para que vos fajades unha idea. E o Sol sería un bolón moitísimo máis grande a 3 km daqui. Que como non nos cabe, pois non o poñemos, vale? Non nos cabe nin en tamaño, porque acordádamos, esta era unha cagada de mosquito, e aquí era unha cagada de mosca. Pois sería aquel bolón a 3 km. E a 3 km que bota luz, esta boliña de nada, ponse no medio daquele focón que hai ali atrás, e tapa aí en San Saturnino, que está aí, vedes? Aí. San Saturnino está aí, vedes? Tapa aí. Vale? Entón, xa nos damos cuenta, bola a 3 km, aí onde está Ángela a Lúa, onde está o alcalde da Terra, xa nos damos cuenta que isto xa é carambola. Vale, entón xa empezamos a ver que isto da eclipse non é tan fácil como parece. Vale? Entón, isto temos que ter en claro, vale? Entón, moitas grazas, un aplauso para os colaboradores. Moi ben, moi ben, moi ben. Moi ben, moi ben, moi ben. Ben, que pasa? Isto ten axuda, e é que ese puntiño da pelota de tenis, o balón de baloncesto, non están remexidos. Aquí hai un truco, que é que cando se formou a Terra, cando se formou o Sol era un montón de gas que se foi formando, colleu un pouquiño de remuiño, vale, para ir caendo un enriba de outro, ir caendo unha cosa enriba de outra, porque iba traéndose a materia unha con outra, foi caendo facendo curva. E esa curva foi se facendo máis poderosa, entón, digamos que o sistema solar foi se formando a base de circular nun plano. Foi caendo, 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 aí foi se apretando, e a merda que quedou polos lados somos nós, os planetas, vale? Pero esa porquería tamén quedou no mesmo plano. Entón, o sistema solar todo está no mesmo plano. Os planetas, todos circulan máis ou menos no mesmo plano, o Sol, a Terra, todos estamos no mesmo plano, co cal, aínda que vos fixen aquí a Terra, a Lúa, pois ocorre que están sempre máis ou menos en liña, máis ou menos en liña. Que pasa? Se a Terra, a Lúa e o Sol estivesen sempre no mesmo plano, cada vez que a Lúa pasase por diante da Terra, entre a Terra e o Sol, vale? Se está aquí a Terra, donde estaba Ángela, a Lúa, e o Sol por outro lado, se iso fose directo, habería un eclipse de Sol cada mes. Habería un eclipse de Sol cada mes, porque cando tivésemos lúa nova, pasaría por diante, teríamos eclipse total de Sol, e cando logo estuvera naquele lado, teríamos un eclipse total de Lúa, porque a Terra sería que taparía a Lúa. Entón, teríamos un eclipse cada mes. Xa non habería ningún tipo de follón con o eclipse, todos contentos e tal. Pero, que pasa? Que a Lúa naceu dun accidente. Como dixen antes, a Lúa foi un cacho que se lle arrancou a Terra cando petou contra un cascote que había por aí, fai 4.000 millóns de anos, arrancoulle un cacho, e ese cacho que arrancou foi a Lúa. De feito, a Terra quedou medio torcida, o eixo de rotación, por iso temos estacións, por iso se cambia ahora, alcalde, e por iso podemos ter perfectamente a hora que temos, vale? E, ademais, a Lúa non quedou virando no mesmo plano no que está virando a Terra, aquí está o Sol, aquí está a Terra dando voltas, isto no mesmo plano, pero a Lúa cae como de canto,
está virando como unha rotonda con peralte. Non sei se me explico. Claro, entón, que pasa? Isto fastidia o asunto. Porque ao non estar no mesmo plano, ocorre que cando está aquí, a sombra pode lle pillar por debaixo, ou por riba. Entón non lle achina ben. E por iso non temos eclipses de sol con tanta frecuencia como deberíamos. Vale? Vou poñer outro debuxo máis porque isto é importante. Vale? Este é o plano no que está dando a Terra voltas a... Bueno, no que estaría a Terra dando voltas ao Sol, e a Lúa está como con un plano inclinado, e polo tanto pilla ou por riba ou por abaixo. Tampouco hai eclipses de Lúa todos os meses. Por iso é pouco frecuente que existan eclipses totais de Sol. E por iso se monta un lío cando hai un eclipse total de Sol. Ten que cadrar que a Lúa nos cadre máis ou menos por aquí, para que tape máis ou menos nunha zona que podamos ver, un caso como este. Vale? Fixados ademais que aquí xa vou anticipando unhas certas cousiñas. Fixados que a sombra fai un cono que pilla un puntiño de nada, fai unha sombra mínima. Isto é unha carambola tremenda que xa comentarei. Vale? Isto é unha carambola bastante común. Vale? Ben, con todo, hai bastantes máis eclipses totais de Sol do que parece. De feito, na Terra, ven habendo unha cada 2 anos. E diredes vos, pois a mí non me sona dos últimos 2 anos. Pero claro, temos que pensar que a Unión Europea, aínda que é moi poderosa, non é nin o 1% da superficie total do planeta. Estes mapas que se poñen a veces son mapas que distorsionan as extensións. De feito, os africanos están protestando, porque aquí África parece moi pequena, Suecia parece moi grande, isto é moito máis grande. Vale? Porque isto é unha bola, e a poñer unha bola nun plano hai que cortar por algún lado. Vale? Pero a Unión Europea pesa moi pouco. Entón, claro, é moi difícil que che caia un eclipse encima. Home, aquí houbo. De feito, houbo estes son os que houbo no salto do século XIX para o século XX, houbo en Galicia un en 1905 e un en 1912 que xa comentarei. Vale? De feito, hai xente que eu coñezo, amigos meus, que van perseguindo eclipses, que van a Australia, dentro de uns anos, dentro de 2 ou 3 anos hai unha Australia, van a ir a ver a Australia, bueno, hai xente que os persigue, non? Pero non é tan fácil. Con todo, como isto é dar voltas un alrededor do outro, hai un certo ciclo que se repite. E xa os gregos se deron conta. De feito, un tal Saros xa se decatou de que cada 18 anos se reproducía a mesma situación, e de feito un ciclo que se chama de Saros, que che di que cada 18 anos, 11 días e 8 horas, repites a mesma posición. O que pasa é que non che vai caer no mesmo sitio, porque en 8 horas a Terra rotou un terzo. Entón, se che cae un San Saturniño, en 18 anos e 11 días non volve a caer en San Saturniño, vai caer un pouco máis para lá. Vale? Un pouco máis para lá, falamos en América, por exemplo. Vale? Ben, as eclipses, como ocorren tan poucas veces, son unha ocasión para que a xente aprenda moitas cousas do firmamento. Non? Isto é algo que eu sempre insisto, porque nós aquí vemos a Terra, parecenos que a Terra é plana. Parecenos que a Terra é plana. Vale? Pero a Terra non é plana. Pero isto tamén como sabes. Porque ti tes aquí, ves que hai montañas, pero, ostras, que vivas nunha bola tamén é un pouco raro dicilo, non? Así a primeiras. E isto axudouse moito a ciencia dos eclipses e da observación do Sol. De feito, esta imaxe que nós temos da Terra como unha pelota, esta foto, é unha foto que é un privilexio da nosa era. Esta é a primeira foto que se fixo da Terra totalmente alumeada. Había fotos anteriores que estaba alumeada un cachiño, dos anos 60, pero isto foi a misión Apolo 17, que foi a última que foi a Lúa, e cando viña, que era inverno, de feito temos aquí a Antártida, aquí a África, viña para e tiña o sol de cu. Entón, como iba de cu, co sol, pois tiña todo iluminado, non? Vale? E así foi esa foto. Esa foto, o vela, o ser humano xa ten claro que a Terra é redonda, ainda que hai algún pailán que che di que a Terra sigue sendo plana, pero bueno, isto hai de todo, non? Vale? Ben, entonces, como se sabe que é plana? Como se sabe que non é plana? Pois a xente que vive cerca da ribeira empezou a avisar que cando un barco vai para lo, empeza a desaparecer pola parte de abaixo. Vale? Entón, isto xa, diz, ostras, pois igual é por isto, non? Igual que a Terra fai curva, e estás aquí, ves o barco, e cando subes máis arriba, ves máis barco. E isto se ocorre porque a Terra é redonda. Esta é a primeira evidencia. Pero hai outra evidencia máis,
que é que cando o Sol se pon entre o Sol, cando a Terra se pon entre o Sol e a Lúa, é dicir, está ali o Sol, aquí está a Terra, e ti miras pa a Lúa, ves como se tapa a Lúa. De feito, eu se teño un piollo vivindo enriba da miña cabeza, e o piollo non sabe como son eu, o piollo mira pa a pantalla, e aquí San Saturniño mira pa a pantalla, e ve que teño napia, ve a miña forma, non? Ve a miña forma proyectada. Pois cando temos un eclipse de Lúa, pasa o mesmo. Temos a Terra proxectada enriba da Lúa. Vale, entón, cando había eclipses de Lúa, a xente dixo, carallo, isto é redondo. Vale? Porque tapa con forma redonda. Vale? De feito, un pode daqui completar a circunferencia, vale? E ve que esta circunferencia é 2 veces e media máis grande que a Lúa. E vamos a ver para que sirve isto. Vale? Porque vai a servir para calcular a que distancia está a Lúa. E para saber que tamaño ten a Lúa. Primeiro, hai que saber que tamaño ten a Terra, que esa é outra. E como se sabe o tamaño que ten a Terra? Bueno, pois este señor, chamado Aristarco de Samos, foi unha persoa que, en certo modo, se axudou do traballo de outro. Fixádevos. Temos aquí a Lúa, temos aquí a Terra, vale? Vale? Vemos que a Terra é redonda, porque pasa isto, vedes? Temos o Sol, temos a Lúa, aquí morde un cacho, que é un cacho redondo. Entón, fixadevos unha cousiña. Cando un ten un eclipse total de Sol, ve que o disco da Lúa tapa casi perfectamente o disco do Sol. E isto quere decir que se eu vexo a Terra no momento dun eclipse total de Sol, por exemplo, o día da eclipse, se San Sadurniño está aí, vai haber un puntiño de nada, vale, tapando aí. Pero a sombra que fai a Terra enriba da Lúa, a sombra que fai a Lúa enriba da Terra non é un bolón enorme, vale? Sino que vai ser un puntiño pequeno, isto xa comentarei despois, vale? Fixádevos, se eu sei o tamaño que ten a Terra, vale? Fixádevos a conta, que esta parte é máis difícil, atención, isto que teño que ir máis lento aquí porque isto é complicado. Fixádevos, cando temos un eclipse total de Sol, vale? Cando temos un eclipse total de Sol, o disco da Lúa e o disco que vemos do Sol son prácticamente iguais, diredes vos, pero como pode ser se antes dixeches que o Sol era enorme e a Lúa era unha cagada de mosquito? Pois porque o Sol está moito máis lonxe. E cádralle que está tan lonxe, que está xusto na distancia para que o tamaño que vemos desde aquí sea parecido ao tamaño que ten a Lúa. Se temos un camión enorme e o vemos moi lonxe, o camión vemos pequeno. Se o que monta cerca, máis grande, non? Vale, pois o Sol é moi grande, pero se está moi lonxe, é pequeno. Pois está lonxe, no sitio casi perfecto, para que sexa tan grande como a Lúa. Non sei se me explico. Ben, entón, que pasa? Fixádevos, como decía antes, os gregos xa se fixaron que como o disco da Terra, o disco do Sol e o disco da Lúa son exactos, a nada que a Lúa se mova un pouco se alumbra. Entón xa non hai sombra. Entón os gregos xa se deron conta que a sombra que fai a Lúa sobre a Terra, nun eclipse total de Sol, vai ser un puntiño, prácticamente. Un puntiño. A nada que se mova, xa desaparece sombra. Vale? Quere decir isto que cando temos un eclipse total de Sol, a sombra que fai, e atención que isto é o máis importante, cando temos un eclipse total de Sol, a sombra que hai aquí é apenas un punto gordo. É dicir, a sombra que hai aquí contraise un diámetro de Lúa. Pasamos de ter aquí un tamaño, unha cousa que é dunha lúa de ancho, é unha lúa inteira, e aquí queda achicadiña, afínase a sombra. Hasta aquí, ven? Vale. Agora, que dixo este señor? Pois que eu quero saber que tamaño ten a lúa. Quero saber que tamaño ten a lúa. Entón, el di, bueno, pois como isto é así, cando a lúa este neste lado, o Sol, como é tan grande, porque está claramente achicando as sombras, porque se achica, porque é tan grande, non? Pois aquí tamén a sombra que faga a Terra vai ser máis cativa que a Terra, tamén vai achicar. Vale? Entón, atención que ahora ven o xiro, se de aquí para aquí a sombra perdeu un diámetro da Lúa, pois aquí a sombra tamén perderá un diámetro da Lúa, porque está
ao outro lado coa mesma distancia, máis ou menos. Para que dei toda esta volta. Vale? Dei esta volta porque se a sombra que hai aquí, que a poñíamos aquí antes, se esta sombra é 2 veces e media máis grande que a Lúa, vale? Isto non quere dicir que a Terra sexa 2 veces e media máis grande que a Lúa. Vale? Que a Terra ocupe esta sombra non quere dicir que a Terra sexa deste tamaño, porque a Terra vai ser máis grande aínda que esa sombra. Vale? Porque a sombra aquí achícase. Isto é a parte máis jodida, entonces, por iso repito, hai que pensarlo 2 veces porque isto estamos unha cousa fundamental. Quere dicir isto, que como aquí a sombra se achicou, a Terra en realidad é este tamaño máis un tamaño dunha lúa. É dicir, se este ancho de aquí son 2 lúas e media de ancho, pois a Terra en realidad mide 2 e media máis unha, 3 e media. 3 veces e media máis grande a Terra que a Lúa. Ora, dando volta, bueno, despois na casa, pensadlo outra vez, preguntades a Ángela, ao alcalde, que xa ten claro, vale? Entón, isto é moi importante, por qué? Porque grazas a comparar as sombras, vale, grazas a comparar a sombra que ten a Terra en riba da Lúa, nun eclipse de Lúa, e darse conta que cando temos un eclipse total de Sol, a sombra da Lúa desaparece, pois un chega á conclusión de que a Terra é 3 veces e media máis grande que a Lúa. E iso é así, tal cal. Isto fixeron os gregos fai 2300 anos. Claro, dicen que a Terra é 3 veces e media máis grande que a Lúa, e ti queres calcular o tamaño da Lúa, pero tamén necesitas saber antes o tamaño da Terra, que do tamaño da Terra non falamos. Como calculas o tamaño da Terra? Pois tamén se fixo nesa época. É que este señor chamado Eratóstenes douse conta que no día de San Xoán, aquí neste sitio que iba de vacacións, que se chamaba Siena, polo que pasa o trópico de Cáncer, o sol cae a plomo. Cando estamos no solsticio de verán, ti vas para as Canarias, eu tuve un fai 2 semanas, e poste de pé o día 21 de xuño e non hai sombra, no mediodía. Cae o sol a plomo. Vale? E el douse conta, de feito, días, bueno, cando estaba aí, o día de San Xoán, miraba un pozo e o sol caía a plomo. Vía a sombra do sol, a luz do sol no fondo do pozo. Entón, isto que cae a pelo. Pero el traballaba máis arriba, en Alexandría. E el sabía que ese mesmo día o sol non caía a plomo en Alexandría. O mesmo día, a mesma hora, aquí caía a plomo, vale? Mentres que aquí, había unha columna na praza, o sol non caía a plomo. Entón o tipo di, ostra, se aquí cae a plomo e aquí non cae a plomo, isto non pode ser un plano. Vale? Se fora un plano, se a Terra fora plana, caime a plomo aquí, tamén me caerá a plomo aquí. Vale? Pero se fai curva, entón é onde se estropea, e fai esta sombra. Vale? Ademais, isto xa é un pouco tamén difícil, é a segunda cousa difícil, a partir disto xa é máis fácil, pero el fixouse que, claro, que a sombra que facía aquí tiña un ángulo, vale? Un ángulo que podía medir, aquí non tiña ángulo, entón el dixo, bueno, teño este rayo de sol, que máis ou menos a distancia que está é paralelo con este, vale? E este poste que está aquí na Plaza de Alexandría, se o espeto hasta o fondo de todo, temos, este poste de bacharelato, da iso, que hai moita xuventude aquí, vale? 2 retas, vale, paralelas, córtalos por unha recta, este ángulo é igual que este ángulo. Vale? Isto preguntade aos rapaces, que saben, vale? 2 rectas paralelas, cortadas por unha recta, este ángulo, co cal, que pasou? Pois se aquí, o ángulo que hai aquí é un 50avo de circunferencia, este home decatouse que o arco que hai daqui a aquí é un 50avo da circunferencia. El preguntoulle aos mercaderes que iban daqui para aquí, canta distancia había, e dixeronlle 800 kilómetros. Como daqui a aquí hai 800 kilómetros, isto é un 50avo da volta, pois a Terra ten que medir 800 por 50, que son 40.000, que é o tamaño que ten a Terra, efectivamente. Isto feito polos gregos
fai 2200 anos, que ten mérito. A min dime calcular o tamaño da Terra, colles unha cinta e posta a medir, vale? Pero isto hai que ser moi listo, Hai que ser moi listo para darse conta de que vendo a sombra aquí e vendo a sombra aquí, como a sombra non é a mesma, descurres isto. Ten moito mérito, vale? Ten moito mérito. Claro, pero tamén ten mérito que no momento no que ti sabes canto mide a Terra de tamaño, automáticamente sabes canto mide a Lúa de tamaño. Porque xa sabíamos que a Lúa era 3 veces e media máis pequena, vale? Con isto, bueno, esta vez está o mismo dibuixo de antes, non? Temos o Sol, os rayos aquí máis ou menos cerquiña paralelos, caen vertical aquí, a vertical en Alejandría, este ángulo é igual que este ángulo, vale? Vale? Claro, bueno, estas cousas contas nun libro, que na que conto tamén estas cousas, Ángela creo que o ten, entón, Ángela que polo deixe ver un día, veñen estas cousas, non? Entón, que pasa? Teño o tamaño da Terra, e grazas ás eclipses sei cal é o tamaño da Lúa. Vale? A Terra mide 40.000 km, coas sombras, a Lúa mide 3 veces a media menos. E agora, que fago eu para ver a distancia da Terra a Lúa? Pois moi fácil, collo, teño a Lúa adiante, unha lúa chea, por exemplo, collo unha moeda dun céntimo de euro, e poñendo a máis ou menos a 1,80 m do meu ollo, facendo un día a prova, con lúa chea, ou pegada na ventana con celo, vale? E mirades, e veredes que a 1,80 m máis ou menos, depende, buscades a lúa chea e a moeda dun céntimo tapa a lúa, perfectamente. Vale? O disco da moeda dun céntimo a 1,80 m da vosa vista é prácticamente igual que o disco da lúa. Entendestes? Que ocorre? Cando un ten ese dibuixo, isto outra vez apelo aos estudantes de bacharelato e ESO, e de primaria, podemos facer o que se chama unha regra de 3. E é que a proporción, como isto é un triángulo, e este é un triángulo cativo, que é o mesmo triángulo pero en cativo que este grande de aquí, hai unha proporción entre isto, é dicir, isto dividido por isto, é o mesmo que isto dividido por isto. É dicir, a proporción que hai entre o tamaño da lúa e o tamaño da moeda é a mesma proporción que hai entre a distancia do ollo á lúa e do ollo á moeda. Como un sabe a distancia que hai do ollo á moeda e sabe o tamaño da moeda e, atención, sabe o tamaño da lúa, automáticamente calcula, por esa regra de 3, a distancia á lúa. E, de feito, este tipo chamado Aristarco prácticamente calcou a distancia, 400.000 km, máis ou menos. Vale? Entón, fixadevos, como grazas aos eclipses, avanzouse moitísimo. Vale? Avanzouse moitísimo. Comprendeuse que tamaño ten a lúa, a que distancia está a lúa. De feito, o Aristarco este era tan ousado que mesmo intentou calcular a que distancia estaba o Sol. E para iso esperou a un momento no cal temos cuarto crecente ou cuarto minguante, porque cando iso ocorre é porque a lúa está colocada cun ángulo recto entre o Sol e a Terra. Entón o Sol alumea sempre a mitade da lúa, aquí vemos esta mitade tapada, nos vemos un cacho alumbrado e a mitade oscuro. Cando isto está partido pola mitad, está colocado así. E estas mozas de aí, que son da ESO, primeiro de bacharelato, primeiro, segundo, como? Primeiro, vale. Entón, este tipo diso, bueno, se teño a lúa aquí, vale, en cuarto crecente ou cuarto minguante, móvome hasta que encontro o Sol e mido o ángulo que me movín, vale, estou mirando para aquí e o ángulo que me movín. Xa acabo de calcular que distancia hai da lúa á Terra, vale? Se eu midín este ángulo, a ver, alumnas de primeiro do bacharelato do IES de San Saturniño, aí é, aquí. CPI, vale. Isto, como calculo eu este tamaño? Con este ángulo, sabendo este ángulo, e sabendo este dato.
Douvos unha pista, ten que ver con unha cosa chamada coseno. Coseno. Esta distancia polo coseno deste ángulo dá esta distancia. Como daquela a xente non sabía o que é o coseno, e aquí moita xente non sabe o que é o coseno, vale? Simplemente decirlle que se ti faz un triángulo que teña os ángulos marcados, xa teña o ángulo con este ángulo, o ángulo que medimos, este ángulo, este sale automático, as proporcións que hai entre os lados do triángulo son as mesmas. Mida o triángulo 1.000.000 ou mida 1. As proporcións entre os seus lados son as mesmas, unha vez que un ten o ángulo posto. Entón, eles o que facían era construir o triángulo en pequeniño, construían o triángulo en pequeniño, e calculaban cal era a proporción entre isto e máis isto, que iso é o que é o coseno, vale? Como vos di no CPI de San Sadurniño, en cuarto, vale? E así sae. Que pasa? Que esta medida ten moito erro, porque casi son 90 graus, entón aí hai moito erro de medida, e Aristarco pois, pareceulle que era moitísimo que lle salía, saíulle que estaba 20 veces máis lonxe o Sol que a Lúa. Se a Lúa estaba a 400.000, 20 por 400.000 saían 8 millóns de kilómetros. En realidad está a 150 millóns, pero claro, para un grego, 8 millóns, hoxe en día, unha alumna do CPI de San Sadurniño vai de viaxe de fin de curso a Ibiza e ali podese liar cun dun CPI de Granada. E están a 1000 kilómetros. De feito, hai científicos que teñen calculado como varía o radio de cópula humana coa historia. Vale? Que quede claro. Porque fai 1000 anos, un mozo de San Sadurniño, ou como se chamara daquela, moceaba cunha de San Sadurniño ou de cerca. Porque ou ibas andando ou en cabalo. Entón, as distancias, fai 1000 anos, eran moi, o sea, podías te mover pouco. Entón, xenéticamente, pois o apareamento, despois, bueno, facíase nun pinar, ou facíase na playa, bueno, onde fora. Pero a distancia era pouca. É dicir, era moi raro que unha de San Sadurniño se liase cun tipo da Coruña. Eso era raro, vale? Que pasa? No século XX xa empezaba a haber outros medios de locomoción, entón xa, pois elas iban a festa a María Pita, a Coruña, salían. E incluso elas agora poden ir de festa de fin de curso e liarse con un tipo de 1000 kilómetros. Entón, claro, 1000 kilómetros para nós tampouco a tanto, pero 1000 kilómetros para un grego era unha burrada. Entón é normal que el se asustara ao ver tanto cero, e dice, bueno, pois vou cortar pola pequena porque 8 millóns non me cabe na cabeza. Vale? Entón, ten lógica, non? Vale? Ben, con todo, o tipo foi listo porque se deu conta de que o Sol estaba moito máis lonxe, e como estaba moito máis lonxe, e tiña o mesmo tamaño que a Lúa, douse conta de que o Sol era moito máis grande. Porque, de feito, acordádevos do que vos dicía da moeda do céntimo de euro, que a poñamos na ventana o céntimo, a 1,80 m, e tapaba a Lúa. Pois fixadvos, polo que acabo de dicir antes, cando teñamos a eclipse, resulta que nos cadra que o disco da Lúa tapa perfectamente o disco do Sol, máis ou menos. Entón isto é como se fora un céntimo de euro. A Lúa fai o traballo do céntimo de euro. E nós, cando vemos a eclipse, veremos o día 12 de agosto, como a Lúa tapa perfectamente isto. Polo tanto, se un ten o tamaño da Lúa e sabe o tamaño da Lúa, e obtén cantas veces máis longe está o Sol, sabes cantas veces é máis grande o Sol que a Lúa. Quero dicir, a distancia Terra-Lúa, vale? Xa a temos calculada. Pois ora dígovos, o Sol está 400 veces máis longe que a Lúa. Iso quere dicir que o Sol é 400 veces máis grande que a Lúa, porque cadra o mesmo tamaño. Para este home Aristarco, saíulle que era 20 veces máis lonxe, que era 20 veces máis lonxe o Sol que a Lúa. Entón ele dixo, bueno, pois se é 20 veces máis lonxe, ten que ser o Sol 20 veces máis grande. En realidad 400 veces máis grande, pero en calquera caso, o tipo douse conta de que o Sol era máis grande que a Lúa, máis grande que a Terra. Entón foi o primeiro que pensou que o Sol estaría no centro do sistema solar e que todo lle daría voltas.
Unha idea que daquela non prosperou moito, houve que esperar hasta o século XVI, cun tal Copérnico, vale? Pero é outra historia, vale? Ben, fixadevos a carambola, porque é unha carambola, que xusto esta cousa estea 400 veces máis lonxe desta, e que sexa 400 veces máis grande, para que xusto lle cadre un co outro. Isto é unha carambola, non me digades, cósmica. Ademais, aproveitade, porque en 600 millóns de anos, como a Lúa se separa cada ano 3,8 centímetros, dentro de 600 millóns de anos, a Lúa vai estar tan lonxe que non vai dar tapado o Sol. Así que aproveitade agora, porque dentro de 600 millóns de anos non ides poder ver, vale? Vale. Ben, esta é a gran carambola. De feito, a carambola é tan fina que a Lúa, ao virar ao redor da Terra, non vira nunha circunferencia perfecta. Vale? Fai unha elipse. Hai veces que a Lúa está un pouco máis lonxe, hai veces que a Lúa está un pouco máis cerca. Veredes a veces nos medios, como é a Lúa chea enorme, non sei como lle chaman, Lúa rosa, teñen varios nombres para que vendan na prensa, vale? Teñen varios nombres. Pero hai veces que está un pouco máis lonxe, un pouco máis tarde. Pois fixadevos, cando a Lúa está un pouco máis lonxe do normal, non dá tapado ao Sol. Non dá tapado. Chámase eclipse anular. E cando está moi cerca, tapa de sobra. Vale? De feito, o ano que ven vai haber un eclipse en Cádiz que vai durar 6 minutos. Por qué? Porque a Lúa vai estar tan cerca que vai tapar de sobra. Sóbralle. É dicir, o disco da Lúa pois pasará por a pasarilla por aquí por riba, non? É que a Lúa vémola máis grande en algúns momentos e máis pequena en algúns momentos. Por qué? Porque hai veces que está máis cerca, veces que está máis longe. Pero fixados, a nada que se separe un pouquiño, la jodimos. Xa non se tapa de todo, vale? Eclipse anular. De feito, o tema está tan delicado que hai veces que un eclipse empeza así. Por exemplo, a que estuvo en Galicia en 1912, empezou no outro lado do Atlántico. Empezou en Venezuela. En Venezuela empezou así, vale? Empezou así. Pero que pasa? En 1912, pois o Sol estaba aí, a Lúa estaba aquí, e aquí estaban lonxe, pero cando foi movendo esa sombra, en Galicia ocorreu que estaba aquí, Galicia colocada, con respecto ao Sol, así, e Venezuela estaba aquí, estaba máis lonxe aquí que aquí. É dicir, coa propia curvatura da Terra, pasabas de estar aquí máis cerca do Sol do que estás aquí. Vale? Entón, o cambio de distancia que hai de vivir aquí a vivir aquí fixo que ese pequeno cambio o tamaño da Lúa o vísemos máis grande para tapar. Entón, empezamos vendo, os de aquí abaixo, empezaron vendo o eclipse anular, porque víamos a Lúa un pouquiño máis lonxe, pero cando a sombra se puso aquí, como está máis cerca da Lúa, a Lúa parece máis grande e tapouno todo. Esta eclipse tiña un ancho de 60 metros, unha cousa así. A sombra foi exata aniquilada. De feito, tapou tamén a sombra o Sol, que aquí hasta se vían os bordes da Lúa, os cráteres, un montón de luceciñas por aquí, porque era a propia rugosidade que tiña a Lúa, que se viu perfecta. Vale? Para que vesades un pouco como funciona o rollo, non? Bueno, nós non ímos ver tan xusta, porque se dura un segundo nada máis, senón que ímos ver, a ver aquí, aí está. Imos ver varias cousas distintas. De feito, temos a deste ano, da que falarei despois. Para o ano que ven, na zona sur de España, isto é Cádiz, isto é Ceuta e Melilla, vai haber un eclipse que vai ser a máis longa do século XXI. Vai durar 6 minutos. Por qué? Porque a Terra vai estar tan cerca da Lúa que a Lúa vai aparecer moito máis grande e vai tapar de sobra o Sol. Vai durar moitísimo. E, para o ano 2028, vai haber un anular, porque vai pillar a Lúa xa un pouco máis lonxe, non vai estar tapado o Sol, que vai ter esta franxa, vale? Entón, España convértese así nun sitio privilexiado para ver eclipses durante os próximos 3 anos, vale? Ben, que vai pasar aquí, o 12 de agosto? Pois empezaremos a ver como a Lúa empeza a tapar o Sol. Empeza a comelo. Claro, empeza a comer, xa pois veremos as fotos, e diste, joder, pois, comerá o ben na distancia boa? Pois veremos que pouco a pouco, ostras, que ben vai, e así, de repente veremos que o vai comendo,
e ao final queda nada máis que este destello. Como os físicos somos así moi ocorrentes, vemos isto, os físicos moitas veces tamén son así singles, non sei se entende que é un single. Alumnas, que é un single? Que é un tipo que é single, que é? Solteiro. Os físicos, como traballamos moito, tendemos a ser singles. Vale? Vale. Tenden a ser así, normalmente, vale? Entón, como ven isto, pois din, mira, que ven un anel de diamantes. Moi romántico. Entón, queda este último chispazo, cando se empeza a ocultar, pois aparece este último brillo. Incluso a veces pilla así unha pequena depresión na lúa e aparece un anillo con 2 diamantes. Anel de diamantes tamén, non? Entón, a xente pensa en plan romántico. Isto cando se empeza a tapar. E cando xa se está tapando de todo, como a lúa non é unha bola de billar, vale? Que a lúa ten vales, montañas, pois claro, pilla zonas de val, zonas de montaña, entón aparece así como zonas con máis luz, zonas con menos luz, e, volvendo de antes, como son románticos os físicos, que pen un collar de perlas. Chámanlle perlas de Bailey. Vale? Este é o último chispazo antes de ver a eclipse. Atención aquí. Cando estemos aquí, non se pode mirar o sol a pelo. Isto xa o falarei despois. Vale? Non se pode mirar o sol a pelo porque isto queima. Vale? Queima. E cando temos o sol así, tampouco se pode mirar a pelo. Pódese mirar cando isto finalmente acaba por tapar de todo, aí, que aparece un momento espectacular, e de repente aí, se tes as gafas estas, de repente ves que non ves nada. Vías un brillo, ves un tal, e de repente, ostras, marchou. E quitas e ves eso. Ves o que se chama a coroa solar, que é unha parte do sol gasosa, que só se ve cando tapas o sol. É o momento central da eclipse. Que ocorre? Isto non se vai ver en toda Galicia así. Xa despois amosarei o mapa. Na metade do sur oeste de Galicia non se vai poder ver como se vai ver en San Sadurniño. En San Sadurniño ídelo poder ver así. Pero en Vigo non se vai poder ver así. Os alcaldes van a tender a dicirlle a xente que se vai ver de puta madre no seu concello, non descartemos que Abel Caballero diga que se vai ver de puta madre de Vigo, vale? Pero en Vigo vaise ver o 99% tapado, vaise ver nada máis que un 1% do sol. E diredes vos, total, para un 1%, tampouco me movo. Pero, acordádevos daquela foto que vos poñía, que se vía a terra, cunha sombra que era un puntiño, e cando te apartabas da sombra era de día. Por qué? Porque un sol brilla moitísimo. Vale? Unha lúa chea, os físicos temos unha unidade que se chama o lux, mide un cuarto de lux de luz. Un sol pleno pode botar 120.000 luxes. É dicir, un sol alumea algo así como 500.000 de lúas cheas. Vale? 500.000 de lúas cheas. Isto quere decir que un 1% do sol alumea como a 5.000 lúas cheas. Vale? 5.000 lúas cheas, non sei se vos saídes de noite con lúa chea, vale? Pero con lúa chea xa se ve. Vale? As farolas, que a veces van sobradas de luz, poden botar 20 lúas cheas, 50 lúas cheas, xa se ve, esa luz que queima, que xa é excesiva, 50 lúas cheas, pois imaginadvos 5.000 lúas cheas. 5.000 lúas cheas é un montón de luz, ademais saindo dun píxel de nada, dun buratiño de nada, vale? E isto, se non protexedes o ollo, é como un alfiler que se vos clava na retina, vale? Hoxe estuve nun coloquio coa xefa de oftalmoloxía do Hospital de Ferrol, do CHUF, que sona fatal, CHUF, vale? E amosou imaxes de retinas queimadas. Díxome, en Galicia non tiña na base de datos, pero en Estados Unidos, sí, porque fai 2 anos houve un eclipse total de sol, e houve xente que fixo a mona, e mirou sin protección, e a retina apareceulle cunha queimadura, por resto da súa vida. Vale? É como cando vas aos fotocols, o fotocol é unha cosa que che poñen detrás letras, e posta así, posas, sacanche fotos con flash, e cando che sacan un flash, quedache así a vista como un manchón. Pero faz así un pouco,
e acabache pasando, vale? Pero, se pintas a mona e miras o sol sen protección, quedache un manchón, pero pasa un minuto, o manchón non marcha. Pasa un día, o manchón non marcha. Pasa un mes, o manchón non marcha. Morres con ese manchón aí. Ves con un manchón no medio. Esas queimaduras, en moitos casos, son irreversibles. Vale? Así que, o que é unha cousa bonita para a ciencia, está todo o mundo acolloado, pensando no pico que vai haber en urxencias, no chuf, e no chuac, e no chula, que é o de Lugo, ou non sei como se chama, vale? Porque vai haber un montón de xente que vai joder a vista ese día. Espero que non haxa ninguén de San Sadurniño, porque o alcalde anduvo mercando gafas, me parece. Pero, sempre hai, cando vedes esta película, non, esta típica película, que sabedes que detrás dunha porta está un monstruo, que está fechado, e ves que hai un tonto que vai abrir a porta. Que queres ti, mamalón, non abra a porta, pero abre, o sea, a mí dá moita rabia. Pois o mesmo aquí, vai haber un tonto que vai a mirar po sol, non? Entón, bueno, sempre hai algún tonto, entón, que pasa? Como se vai mover tanta xente, dun millón, ou un por mil son 1000. Entón, 1000 queda o chuf colapsado. Vale? Entón, é un rollo. Pensar que vai haber xente que vai a joder a vista por iso. Como decimos nós, que o eclipse se grave na túa memoria, pero non na túa retina. Vale? Porque se se queima a retina, queda pa vida. E non é que se queime, porque ao queimar a retina, xa non é que despois besades todo con un punto negro no medio, que ainda por riba distorsiona e as retas da carretera vedes as curvas. É un problema moi jodido, moi jodido. De feito, en Estados Unidos, houve un incremento de queimaduras de retina enormes. Porque hai xente que che di que ve o sol e que ve o Dios, non sei que, empeza a ver a pelo, e ainda por riba xente que non... O sea, hai moito tonto no mundo, Bien. Entonces, que vos iba a decir eso? Que eso que é perigoso tamén fai que se o 1% do sol alumea como a 5.000 luas cheas, cando ti estés fora da zona de sombra, aquí vai ser de día e aquí vai ser de noite. E, de feito, entre un eclipse ao 99 e un eclipse ao 100, a diferenza que hai é a mesma que hai entre o día e a noite. O día 12 de agosto, entre Vigo e San Sadurniño, en Vigo vai ser de día, aínda que este moi tapado, con 5.000 luas cheas, alumbra de cojones, vale? En Vigo vai ser de día, en Pontevedra vai ser de día, en Baio, que eu son de Baio, unha putada, vai ser tamén de día, e en San Sadurniño vai ser de noite. Así. Noite, día. E de feito vai haber unha raya, que xa monserei despois, home, non vai ser unha raya tal, pero un raya ancha, pero que andas 10 km e pasas da noite ao día. É así de simpático o asunto, vale? Claro, estamos aquí porque, claro, como dixemos, é moi raro que exista un eclipse, vale? De feito, en Europa, esta vai ser a primeira do século XXI. A última que houve en Europa foi no ano 99. E a próxima, que ves aquí rapaces pequenos, vai ser en 2053, bueno, a próxima, a do ano que ven en Cádiz, pero despois da de Cádiz, non volverá a haber outra ata aquí, 2053, que volverá a pasar un poquinho na puntiña de Cádiz. O sea, 53, bueno, ti cantos anos tes agora? 11. Pois nacido en 2015, bueno, pois xa terá unha edad para ver tamén ese eclipse. Algún que está aquí, lamento dicilo, ao mellor non chega. E aquí, para caber aquí, é jodido tamén, porque aquí está todo o mundo aquí non cabemos, vale? A seguinte, en Europa, 2081, que terá 66 anos. 66, algún que está aquí xa non chegará tampouco aí, vale? Por si acaso. Digo, para que vayades botando contas, vale? Para que entendades, porque hai que aproveitar, vale? E pois ainda vai haber outra, no 2090,
Está aquí España, ves Portugal, que vai pillar, bueno, isto xa non é España, isto xa é, isto era, aquí pilla Francia, o 2081, que vai ir el, a verlo, vale, 2081 aquí, Francia, isto pilla un pouco de Francia tamén, 2090, que tamén non vai ver el, vale, e elas tamén, pero xa se acabou, non hai máis. De feito, se queremos ver a seguinte eclipse que haberá en Galicia, vas ter que esperar ata 2180. Que terás 165 anos. Entón, con 165, xa te xubilarás, bueno, xa te levarás xubilado un montón de tempo. E aproveitas. Dos que están aquí, ese rapaz tamén vai chegar, o resto igual non chegamos, vale? Entón, vou dar de contas. Hai que esperar ata 2180. Como di outro, aí lo dejo, vale? Entón, aproveitade agora, mellor que aproveitedes agora, porque despois igual non chegades, vale? Claro. E isto como queda en España? Esta vai ser a zona de sombra, aquí vai ser de noite e aquí vai ser de día. En Pontevedra, en Ourense, vai ser de día. Vale, vai ser de día. E aquí vai ser de noite. Cadra o 12 de agosto. Non sei se aquí tedes festas, na miña zona hai mogollón de festas. En agosto a Panorama non dá abasto, o Como Dominicano non dá abasto. Agosto aquí é pura festa, pura vacación. Vale? Entón isto quere dicir que xa España é un país turístico, é o segundo país máis visitado do mundo. En agosto, cadrando coa ponte da Carmen, do Aviso do Carmen, non? Que é o 15, non? A Virxe. Non é o Carmen así, verdad? O Carmen é en xullo. O 6 de xullo, me van a contar, vale? A Virxe. Isto é a tormenta perfecta, vai vir todo o mundo aquí. Todo o mundo vai vir para aquí. Que pasa? Hai zonas como aquí, Baleares e tal, que se prometen moi ben, pero claro, que pasa? Que vai cadrar pola tarde, despois xa direi agora, que vai cadrar moi baixo no horizonte. E claro, Galicia vai ser a zona de entrada, entón aquí imos pillar a eclipse bastante alta, dentro do que cabe. Pero aquí van a pillar a ras de chan, a 2 graus de altura. E aí, con un pouco de bruma que exista, calquera pequena montaña, calquera cousa, adiós. Por tanto, ainda que aquí pois é un sitio onde vai haber moito turismo, non vai ser o mellor sitio para verlo. De feito, todo o proceso, desde que empeza a taparse hasta que se destapa, son casi 2 horas. Desta raya que vai de Bilbao, Palencia, Burgos, Pacó, xa non van dar visto todo o proceso de tapar, completar e destapar, porque se lle vai poñer o sol antes. Para ver todo o proceso completo de empezarse a tapar, taparse e destaparse, hai que estar daqui Pacó. Co cal Galicia ten unha certa vantaxe, vale, xeográfica, porque vai dar un espectáculo millor que no resto dos sitios, vale? Isto é importante dicilo, vale? Aquí, na Coruña, que está cerquiña, aquí vai mostrar máis, depois se encontrei canto é en San Sadurniño. Empezará ás 20:28, aquí tamén. Ás 20:28, en San Sadurniño, as galiñas van ir para o galiñeiro, vale? Porque se vai facer de noite, vale? Durante 1 minuto e medio, máis ou menos, vale? Empezará a comerse, a xente empezará coas gafas a mirar, aí dirá, ai, mira, que lle falta un cacho. E un pouco máis, ai, mira, un cacho, ai, joder, a ver se o comera todo. Miras aquí, ai, mira, leva o camiño, empeza a comer, Ostra, que ven enfilado vai. E aquí, ostra, ainda o tapa e tapar todo. Pois, efectivamente, tapa todo. Aquí, todas estas fases, non se pode mirar o sol directamente, nunca. Incluso con isto, non se pode mirar así, estar todo o día así. Como moito 30 segundos, 20, 10. Vale? Ese é un problema que hai, que sexa tan cómoda, porque ao estar así, a altura da vista, estás así e pasmas. Cando a eclipse che cadra así, é máis fácil que a xente non se escaralle, por qué? Porque así non é cómodo, entón cansas. E ao cansar, quitas a vista, ben. Pero claro, aquí cadrache aquí, e non te cansas, entón botas aí, miras, non estedes así media hora. Non estedes así 10 minutos. Mirad un cachiño, para ver como vai,
10 segundos, e apartado a vista. De feito, vai haber alumnos do CPI de San Sadurniño que van facer cámaras con unha caixa de zapatos para facer a forma, que se proxecta no sol, vai haber xente facendo cousas que se vai a proxectar no sol, no chan, moito mellor, vais a ver un disco moito máis grande, e para ir vendo como vai avanzando, non botedes unha hora mirando. Mira de vez en cando un pouquinho, punto. Eso sí, estade preparados para cando se oculte de todo, aí sí. O das perlas, acordadevos de min, os singles, os físicos, que non encontran moza, vale? O anillo de diamantes, ai que bonito, as perlas, agora miras, a que ven, cando empeza a desocultarse, hai que estar atento, poñer outra vez, e ves como se vai destapando. Pero non botedes media hora con isto, vale? Porque é malo, vale? Ben, todo isto, máis ou menos, unha hora, como un partido de fútbol, destes do Mundial, vale? Dura máis ou menos todo o espectáculo, vale? E aquí, imos ver o sol ainda poñerse, co cal vai ser un espectáculo bastante completo. 20-28, vai ser a hora na que ocorre, 20-28 do 12 de agosto, que é mércores, vale? Este é un mapa que conseguín do Instituto Geográfico Nacional, porque eu presentei na Xunta en xaneiro a estrategia da Xunta para este tema. Este mapa conseguino falando co director do Observatorio Astronómico Nacional, pedinte que me fixera a raya cos concellos. Entón, cando puxen esta diapositiva en xaneiro, todos os alcaldes, como todos, van facer a foto. E dixen, pedideme a diapositiva que vos la paso. Vale, entón aquí todo o mundo se busca, vale? Entón, fixadevos, esta é a raya, que vos dicía, a raya que marca a fronteira entre o día e a noite. Aquí é de día, aquí é de noite. Para que vexades a mala sorte que teño, este é o meu concello. Aquí na punta dura un puto segundo. Un segundo. Xa miredes vos, joder, non podían arreglar para que me pasara por riba da casa. Un segundo. Cando vin a curva, dixen, non pode ser peor sorte. Eu son da Costa da Morte, daqui, de Baio, concello de Zas, é mala sorte. Pero te invitamos aquí, hombre. Claro. Entón, eu que lle digo aos alcaldes da Costa da Morte, joder, os que estás aquí, subide para arriba. Por qué? Porque aquí hai unhas rayas, non sei se vedes os números. Vedes os números? Aquí son un segundo, no meu concello, na punta do meu concello, un segundo. Pero nada que botas para arriba, por exemplo, os de Malpica, que tampouco queda tan longe de Baio Malpica, xa son 50 segundos. A nada que te moves un pouco para arriba, ganas un montón de tempo. Entón, bueno, aquí na zona do centro, para ganar tempo, xa máis lento. Pero aquí, como verte 20 km, ganas un montón, pero un montón de tempo. Vale? Eu vou estar facendo o programa especial da TVG na Casa dos Peixes o 12, entonces vou estar na Coruña, ben colocado, xa teño o coche aparcado ben e tal, entón ben. Pero bueno, a xente de Baio pues, ten que subir a Malpica ou a Coristanco ou así. E San Sadurniño, Ángela, axúdame onde está San Sadurniño, por aquí anda. Tan grande? Esto. Tan grande o concello, de grande. Pero se ten 2000 habitantes. É moi extenso. Ostra, tan grande isto todo aquí. O sea, este de verdade, non? Ostra, pois aquí tedes 1 minuto 35. 1 minuto 35, entre 1 minuto 35 e 1 minuto 40. O sea, seguro que este, verdad? Alcalde, seguro, non? Vale. Está moi ben, está máis arriba do que pensaba, mira. Pois entre 1 minuto 35 e 1 minuto 40. Duramos moito. Vale, duramos moito. Además, hai unha cosa que vos vou contar. Claro, entón, fixadevos, o problema que hai aquí, eu fun a ver a Alfonso Rueda, o presidente da Xunta, fai 9 meses, para avisarlle disto. Para decirles que se puseran as pilas, porque aquí vai haber un problema enorme. Por qué? Porque en agosto hai nesta zona 250.000 de fodechinchos aí. Vale? Aquí. Sanjenjo, todo por aí, cheo. Esa xente ven de vacacións. Non é o común que como eu aquí está traballando e tal, cada día aquí, pois mira, non me movo, pero estes están de vacacións, para ver todo o que se pode ver. Eses fijo van aí, eses fijo. Vale, fijo. E algún vai pensar que está na playa de Sanjenjo,
e colle a sombrilla ás 6 da tarde, os nenos, os cubitos de area, e en un par de horas nos ponemos aquí, polo carallo arriba. Por qué? Porque todos os demais van a pensar o mesmo. E os de Vigo van pensar o mesmo. E Vigo ten 3 saídas á AP9, nada máis. Non se vai caber. Preguntaba a Afonso Rueda, vamos ter que abrir a AP9? Pois igual sí. O 10 de xullo, que é un pouco antes da festa do Virxen do Carme, en Baio temos San Cristóbal, que é o patrón dos automóviles, e hai unha procesión en San Cristóbal que van os coches todos un detrás do outro a 5 por hora. Pois a AP9 vai parecer como San Cristóbal en Baio. Vale? Por qué? Porque vai ir todo Dios para arriba. E Galicia está construída coa AP9. Aquí, 3/4 da poboación de Galicia están aquí, ao carón da AP9. Todo o mundo non vai aí, pero con que vai a mitad, non se cabe, vale? Vai haber un problema enorme de atascos de tráfico. Os portugueses tamén van vir por aquí. Vale? Temos un problema parecido en Cataluña. En Cataluña, vais pasar o mismo. En Cataluña, este cacho de aquí que deixes libre, van vir todos para aquí, os franceses tamén. O problema catalán e o problema galego é moi parecido. Vale? Van ter un problema enorme de entrada, vale? De entrada de xente. Entón, o problema esencial que vai haber aquí vai ser de colapso de tráfico. Como estamos dando tanta matraca, a xente vai escalonar as saídas. E vai haber xente que vai ser ás 12 da mañán, ainda bueno, pero a volta, ás 8:28 acaba, ás 8:20 empeza, ás 20:29, 20:30 acaba, e xente, ya está, todos para casa. E aí sí que vai todo o mundo de golpe, ou casi de golpe. E ademais, o sol ponse unha hora despois, co cal vai cadrar de noite. En Francia, no ano 99, tardouse unhas 6 horas en evacuar os puntos preferentes de observación. 6 horas. Entón, o fodechincho que leva o neno co cubito, conta que ás 9 está na casa, chegará ás 2 da mañán. Vale, entón, as recomendacións: leva auga, leva móvil cargado, leva protector solar para non queimarte, porque vai estar o sol, vas ter que queimar tamén, vale? Planifica, vale? Non te desesperes se tes mal carácter, mal día, vale? Relájate, vale? Porque vai ser un espectáculo. De feito, isto, pos poderes públicos é unha putada, o do eclipse. Era bo que fora para todos igual, pero como é así partido, é unha jodienda, porque isto vai ser un lío. Bueno, vacacións, protección civil, tal, adiós, olvídate, vale? Médicos, protección civil, policías, policía local, nada de vacacións. Nada, médicos, nada, porque ese día vai haber moito follón. Patrullas contra incendios, a xente vai ir a todas partes, agosto, pode queimar por todas partes. Entón, é un día moi complicado pos poderes públicos. De feito, o Goberno de España creou unha comisión interministerial con 11 ministerios, que afecta sanidade, educación, que hai que meter a xente, economía, turismo, afecta un montón de cousas. Un pode pensar en aglomeracións de xente, pode pensar nun partido deportivo, non? Que ahora que está en primeira, pois Riazor, 30.000 personas. Cando ven Shakira a un concerto, 80.000, non sei, pero son decenas de miles. Pero que isto vai mover a todo o mundo, ou prácticamente a todo o mundo. Pode haber alguna xente que se despiste, pero é que todo o mundo é moita xente. Cando vemos unha festa, unha verbena, non, co combo dominicano, dicimos, joder, canta xente hai. Esa xente é unha fracción moi pequena da poboación total. Hai moita xente que non se move, xente que non vai a festas, e se esa xente de repente sai á rúa, énchese moito o mundo. Entonces, pódense mover 2 millóns de persoas. Eso comparado con 20.000 é 100 veces menos que 2 millóns. Entonces, se un alcalde está acostumbrado a ter masas de miles, vai flipar con isto. Isto vai ser algo que nunca se viu en Galicia, unha movilización de xente que nunca se viu igual. Vale? Nada que ver con un concierto, nada que ver con un partido de fútbol, nada que ver con nada que nós coñezamos. Eso é o gran problema.
que os movimentos de coches, de xente, de problemas, imaginamos que alguén rompe unha perna, vale? De feito, hai que planificar vías de evacuación. De feito, agora ven a parte fea, non? Bueno, a vantaxe galega, non? Como estamos no noroeste, pois o sol vamos a ter moi alto, vale? Demos esa vantaxe, vai nos vir xente, por iso, vale? Importante, fai un tempo viralicei unha idea que apareceu moito na prensa, que como o sol vai estar tan baixo, no horizonte, hai que botar contas de onde vas a estar vendo. Aquí San Saturniño ten montañas. Se te colocas mal, calcula, vou poñer aí que tes unha montaña adiante, adiós. De feito, este mapa que conseguín do Instituto Geográfico Nacional ten unhas manchas, son manchas de sombra que vai haber ese día co sol. E se estás aquí, non vas ver o sol, porque vas ter unha montaña que te vai tapar. De feito, en abril, eu lancei a idea de que a xente buscase ás 8:30, máis ou menos, onde está o sol, ás 8:20, máis ou menos, vale? Como isto xa pasou, o que vos recomendo é que un par de días antes, ou o día antes, busquedes o sitio, vale? Máis ou menos a mesma hora, non miredes po sol directamente, pero xa sabedes se o sol está brillando, non? Busquedes o sitio, non vai a ser que o sitio que queríades pensar, a esa hora estaba un edificio diante, vale? Entonces, pensade ben o sitio, e de ver o sitio antes, aseguradevos de que o sitio que ides usar está libre de obstáculos, de montañas, de edificios, de eucaliptos, do que sexa, vale? Planificade o sitio, porque a mellor ides pensando que está libre e non está, vale? Bueno, aquí hai moita mase que se vai a meter, o espírito astronómico do Camiño de Santiago, non? Que é o punto no que morre o sol. Este é un tema que eu tiño explotado cun proxecto de observar o sol, que deu lugar a esta campaña de Galicia. O sol vai se estar poñendo, vai quedar moi bonito, os atardeceres, e un atardecer con eclipse vai ser lo más, vale? De feito, isto foi o eixo da campaña institucional da Xunta de fai 2 anos, de fai 3 anos, que estou eu, bueno, hai varios políticos aí. Aquí está Diego Calvo, non? Que é de aquí, de San Saturniño, non? Estaba Diego Calvo daquela, bueno. Bien, entonces, a parte fea, non? Como vedes, isto é unha cousa máxica, ocorre moi poucas veces, hai que aproveitar o momento, a vos pasamos por riba da casa, perfecto, vale? Cojonudo, vamos vir moita xente de fora a velo, perfecto, mentras non fastidien, vale? Pero, vos non tedes ese problema, pero a xente que é de fora, cuidado co coche. Hai que planificar cando vas vir, porque senón pillas atasco. Non se descarta que a xente que calculou mal o tempo, que de repente o pillo no medio da AP9 e que de repente a xente aparque na AP9, ás 20:29 na AP9, non descarto que hasa coches parados, co cal imaginados un montón de coches parados na autoestrada. O que pode haber aí de choques, alcances por detrás, non quero nin pensalo. Xente que calculou mal, vais á ventanilla, pois a mirar. Xente pola rúa, pola autoestrada, non sei. Prefiro non pensar niso, pero vai ser un problema gordo. Vos estades na casa, pero a xente que ven de fora, que vai a un sitio, vai dar o sol, ojalá, pois crema solar, sombrilla, levade auga, vale? Se tedes un primo que está en Vigo, pois decidille eso. Pero, sobre todo, bueno, esta é a antiga presidenta do Consello da Cultura Galega, eu presidín unha comisión na que fixamos un plego de recomendacións para as administracións públicas, que é este documento, que está en acceso libre no Consello da Cultura Galega, na nosa web, e aí, sobre todo, avisamos moito co tema dos ollos, non? Ese é o tema máis preocupante. Bueno, porque un quede sin botellas de auga, pois bueno, pero que un quede sin vista é moi preocupante. Entón, non se pode mirar ao sol nunca, directamente, vale? Non se pode mirar directamente con outra cosa que non sexa isto. Nada de radiografías bellas, nada de gafas de sol, nada de poñer 3 gafas de sol unha por riba da outra, nada de poñer unha cosa do CD que me dixeron este día, nada de poñer caretas de soldador, nada de nada, só isto, que ten que ter unha homologación, vale? E, de feito, filtra moito porque se eu poño aquí non vexo nada, vale? Non vexo nin as luces, vale? Está negro de todo. Isto é o único que nos permite ver o sol directamente. Hai que telo posto
sempre que o sol ese día este brillando. Cando de repente o sol nos desaparece daqui, despois das perlas e despois do anillo, cando se tapou, aí sí que podo quitar e mirar directamente. Porque veremos unha bola negra, de noite todo, que hai un pouco de temperatura, bola negra, vemos que ten así ese fantasma ao redor, perfecto. Empeza a desaparse, alguén avisará, poñémonos outra vez, vale? Se alguén quere facer probas o día antes para ver o sitio, que non mire po sol, se queima, e depois pon isto, no, primeiro poñedes aquí, e depois mirades, vale? Parece unha tontería, pero así non, así nunca, primeiro así, pos e miras, vale? Problema dos nenos pequenos, por exemplo, os maiores, pois, os normais, que espero que sea a maioría, van a poñer. Pero os nenos pequenos, eu non teño fillos. Como dice, o dos singles e todos os físicos tamén ten que ver cos fillos, non? Vale, pero, cos nenos pequenos, a xefa de oftalmoloxía do CHUF dicíame hoxe que, claro, que os nenos son incontrolables, non? Entón, sabe como lle dicía un neno de 3 anos que non mire? Isto é a cosa dos pais, non? Sobre todo, o ollo dun neno pequeno é moito máis transparente que o dun maior. Co cal, o dano que lle fai a un ollo dun neno é moito máis grave que o dun adulto. Que un adulto xa é grave, pero un neno pequeno é que o leva por diante. O ollo, vale? Entón, cos nenos, moitísimo cuidado. Cos nenos, o ideal é, na escuela, no CPI de San Sadurniño, tuveron que enseñarlles como facer unha cámara oscura, que coller unha caixa de zapatos, facerlle un burato, e os nenos pequenos que o miren aí. Co da gafa, ao mellor susto, ao mellor no momento final, para quitar co ollo posto, porque claro, os pais, eu teño no piso de enriba, teño unha familia con nenos pequenos, rompenche a cabeza. Entón, eu creo que hai un momento no que os pais xa abdican, o sea, están saturados, que faga o que queira, non? Pero claro, ese día non. Ese día tens que estar pendiente, porque tipo esa gafa, é como sabes ti que o cativo está poñendo. Entón, eso... Non sei. A min ben non me pinta, o sea que, bueno, arreglade, vos, sabes? Pero, bueno, que é un tema grave. O sea, o tema do sol é moi grave. A ver, tamén é certo que o sol vai estar baixo no horizonte, non é tan queimante como de arriba. Pero tampouco quero dicir moito isto, porque depois a xente relaxase, non? Entón, a mensaxe que hai que dar é a full, o sea, de feito, pode haber cousas que pero a mensaxe pública que temos que dar é extremo cuidado. Nunca se pode mirar directamente, cuidado cos nenos pequenos, xente maior que desprecia as normas, tamén cuidado. Ese típico iluminado que tedes que di que non pasa nada, pois decide que non, que houve un tipo este día falando aquí que levaba chaqueta azul, que dixo que non, vale? Moito cuidado coa vista. Se vedes as imaxes que vin eu hoxe no hospital, flipades. A retina con esa marca aí, vedes na pantalla como ves a persoa e dá pena. Por resto da vida, por resto da vida. E, bueno, hai unha circunstancia, que deixo para o final, que na comisión esa trouxen ao meu amigo Juan Taboada, que é o coordinador de Meteo Galicia, e hai unha cousa en Meteo Galicia que é o Atlas de Radiación Solar de Galicia, que che mide canto sol peta na superficie de Galicia ao longo dos anos. E resulta que Juan comentounos que na zona da Mariña, como todo o mundo sabe, cando vai á praia en agosto, podeche tocar perfectamente un día nublado. De feito, un de cada 2 días escarállase e hai nubes. Vale? Entón, hai unha posibilidade non menor de que na Mariña estea nublado, e incluso na Costa da Morte, que eu son daqui, tamén. E aquí, na zona de Santo Sadurniño, pois así. Co cal, sabémolo, non? Son os brans aquí, non? Que hai nubes. E, de feito, tampouco fai falta que este todo o día nublado, con tal de que se joda ese día, adiós, vale? O que se joda ese momento, que aparece esta bruma, esta borraxeira que aparece, e aí xa, pois, sería unha pena. Nese momento que vai pasar, pois vai todo o mundo que tiña aquí pagado os 1.000 euros de hotel na Coruña, todo o mundo correndo para Guitiriz, por medio de Lugo. Eu dei esta charla en Guitiriz, e xa lle dixen, estade preparados, porque como 2 días antes Meteo Galicia avise,
Se saídes deste problema, peor. Porque van ir todos os fodechinchos de aquí para aquí e de aquí para aquí. Vale? Entón, claro, fixadevos, vale? As posibilidades non son nulas, vale? Entón pode ser que dirán os de oftalmoloxía, ojalá se tape todo, ojalá non se vexa nada, menos traballo pos días seguintes, vale? Porque se o día está despesado, lamentablemente, comentaba hoxe a xefa do servicio, que nas seguintes 24 ou 48 horas vai haber un pico en urxencias enorme. E veredes como se está despesado, na Voz de Galicia, no Ideal Gallego, non sei o que credes aquí, veredes titulares de prensa nos que se vai a reportar os accidentes de tráfico que houbo, mortos, riñas tumultuarias dun que non pasou co coche, e cegos, vale? Ese é o problema que vai haber, vale? Entón, claro, pois os médicos e tal están deseando que pase isto, pero bueno, os que non somos médicos, pois, e que queremos facelo ben, somos conscientes diso, e bueno, estaremos atentos un par de días antes para ver se temos que ir a Guitiriz, vale? E isto é todo, moitas grazas. Non sei canto tempo falei. Canto tempo falei? 1 hora. Máis dunha hora, que hora é? 1 hora 20, 1 hora cuarto, 1 hora cuarto. Bueno, preguntas ahora, non? Temos preguntas, non, alcalde? Hai preguntas, non, ou non? Se hai pregunta? ¿Qué hubo de eclipses hubo en Galicia? Non hai, se se levanta... Los últimos eclipses en Galicia de sol, ¿cuándo fueron? Os últimos foi en 1905, que pasou pola Coruña, moi parecido a este, e en 1912, que foi ese estreitiño, que empezou sendo anular, e de repente, con cambiarse de posición na Terra, se pasou de ser anular a ser total. Era unha cosa de poucos metros. 1912. Que me sona de, como cando era pequena, de las tapas esas, sería de... No, pero ese foi parcial. Parciales houve varios. Parciais hai varios, máis, porque claro, pense que é moi difícil que lle achine o estudiante. É moi difícil que achine diante. O sea, de lado pilla, hai varios, pero total non. Houve no 2010, non sei, 2002, por aí. Sobre a protección dos ollos para ver os sol, non son aficionada a ver as postas do sol, e nunca poño protección, está mal, Eu tamén son, pero claro, aí, que ocorre? Se está está o aire moi cargado, hai moita porquería no ambiente, eu a veces miro, e ves o disco do sol, non che fai daño, non? Estás mirando un cacho, xa notas, non? Que non fire, non? Ves unha manchiña aí, e feito queda moi tenue. Cando o atardecer está moi tenue, velo. Pero claro, eu que teño un proxecto que precisamente vai dos atardeceres, teño amigos que me din que son un irresponsable, non? É certo, habría que verlo con un pouco de protección, pero bueno, os atardeceres, se ti ves o sol moi morto, xa te das conta que podes ver, pero claro, con 12 grados de elevación, que vai estar ás 8:30, vais a poñer o sol como ás 9:40. Isto é 1 hora e pico antes de que se poña o sol. E te cando ves o atardecer, estás se poñendo. Pero 1 hora e pico antes ti non podes mirar para o sol, non lle termas a mirada. Con todo, a queimadura de retina non doi, que é o problema. Porque se pinchara ainda bueno, pero un que está, que lle pica a retina non se dá cuenta. Entón, o problema é que non doi. Esa é a putada do rollo. Que un está mirando, ve ao final o anillo de diamantes, mira para aí, non lle pica, non lle doi, como un puntiño só, ainda aguantas ben, e de repente, cando te das conta ao día seguinte, tes un manchón aí. Bueno, para ver por la charla, moi interesante. A pregunta moi boa, Esa pregunta é unha das preguntas do millón, como se trae.
As gafas de protección, esas non te recomendadas. As gafas de protección vai a saber en todas partes, eu xa teño como 40, que che dan nun sitio, dan che no outro, o alcalde aquí vai comprar tamén, xa me dixo. O Concello íbamos repartir os gafas, pero un problema de logística, retrasase unha semana para a entrega, e vanse poder coller hasta fin de existencias nos locales comerciais de San Sadurniño. Vamos a repartir polos locales comerciais de San Sadurniño, o que queira coller ali, pois... Bueno, o tipo da empresa das gafas, un chollo ten este tipo. Non, o que fai as gafas, o sea, fai o seu gosto, nunca mellor dito, porque van a ser repartir, os periódicos van a repartir, os médicos van a repartir, todo o mundo vai dar gafas. Vai haber millóns de gafas. De feito, un dos problemas que hai é o medo a que a xente as tire despois de usalas. Non se tiran no chan, porque isto é plástico, usádeas para outras veces, vale? Ainda que se deterioran un pouco, tampouco se deterioran tanto, non as tiredes. Non as tiredes no chan. Sacabolas do alcalde, pois devolvédellas, poñedes no punto limpo, no contedor amarelo, pero non no chan, nin no monte, vale? Pero gafas vai haber a jodelas, o sea, porque vai nas dar todo o mundo. Home, tamén se poden comprar, pero eu creo que van a aparecer por un lado ou por outro. A mí, xa vos digo, debo ter 40 na casa. Que che van dando nas cousas, nos sitios, vas. Para fotografías, bueno, a xente que fai fotografías ten que ter un filtro potente, porque os filtros de fotografía teñen que ser fuertes, porque senón que che queima todo. Vale. Como? Co móvil non, porque, bueno, hai que ter cuidado. Co móvil, hasta me contaba hoxe a médico que moita xente que facendo selfie, en Estados Unidos facía selfie, e claro, o reflejo do sol que lle jodía tamén a vista, houve moito jodido polo selfie, que che rebota na pantalla, que tamén manda carajo, non? Por suposto, que ninguén mire con prismáticos, porque eso sí que sería peor, vale? Pensade nunha lupa, cando tedes unha lupa co sol e poñedes nun papel, que lle pasa ao papel? Arde. Pois non fagades o mesmo co vosso ollo, vale? Que ninguén poña un prismático diante, nin unha lupa diante tampouco, nin un telescopio diante, vale? Porque se queima. A xente que ten os filtros, sí, pero os filtros, xa xente que sabe e tal, pero que ninguén faga o tonto cun prismático mirando así, da por riba. Se ese apelo é malo, imagínate co prismático. Acordádamos, a lupa, co papel o que lle fai ao papel, vale? Bueno, desde Zas poden desligar. Como? Digo, desde Zas poden desligar. Desde Zas non podemos mirar, porque Zas vémolo o sol, aí que non podemos mirar. Nin cando te tapado, casi tapado. Había preguntas por aí? Dito como podes afectar as persoas, pero hai os animais. Os animais é a típica cosa, como vengue de noite, póñense en modo noite, as galiñas para o galiñeiro, os paxaros pousanse, a bichería toda cala, e a bichería de noite actívase. Bueno, é un minuto e pico, un minuto e medio, non dá tempo para que se vea, pero bueno, eso está moi descrito, non? Nas eclipses que duran moito tempo, incluso cae o patrón de vento un pouco, porque deixa de alumbrar o sol aí, cae o patrón de vento, cae un pouco de temperatura, pero bueno, isto como é tan corto, tampouco, pero bueno, ese tipo de cosas están descritas. A bichería cambia de chip, e tal, e bueno, eu espero verlo, a ver que pasa tamén cos bichos, non? César? Ti que buscarías a hora de coller e de observalo? Porque aquí estamos na zona de costa, temos que mirar ao oeste. Irías para a costa para ver eclipse de mar, buscarías unha zona como pode ser San Sadurniño que che vai ofrecer ao mellor un pouquiño de mar e un pouquiño de terra, buscarías un sitio alto, quedaríaste nun sitio que nos recomendas buscar? Eu fago observacións astronómicas na Costa da Morte todos os vráns. Fago a mellor 10 cada vrán. De cada 10, fastidiase a mitad. Entre néboa, borraxeira, nubes, a mitad, chao. Entonces, a costa é moi complicada. De feito, eu vou á praia de Rebordelo no Concello de Cabana, á praia de Laxe, e ocorre que estou aí na playa cunha néboa que non ves nada, cun frío, e andas 1 kilómetro para dentro, xa non hai nada. Entón, a costa, eu, podendo evitala, evitaría. Home, San Sadurniño estás bastante para dentro, non? Quer dizer, cando ven esta banda nubosa típica que hai esa banda nubosa que tapa a primeiros 10 kilómetros de costa, a vos non vos pilla. A min píllame, eu estou un Laxe,
ou en Cabana, e píllame esa néboa, e ando, xa vos digo, en Baio hai sol, en Laxe está nublado. Esa néboa baixa, entonces, eu podendo evitaría a costa, a non ser que tiña un pronóstico claro de tempo totalmente limpo, porque entón a costa tes máis marxe, tamén é máis perigosa porque che dá o rebote do mar, aquí estades moi ben colocados. E se ven nubes, destas as nubes son nubes de costa. Entón, a mellor hai que escapar máis para dentro, non? Entonces, pero dependerá moito da predicción meteorolóxica. Eu quedaríame aquí. O sea, a directriz é, por suposto, o que lle pase por riba da casa que non se mova. Esa é a directriz número 1. O sea, eso tamén o temos no decálogo. O que lle pase por riba da casa que non se mova. Porque moverse ese día é un lío. Non te movas, se te pasa por riba da casa, espera. Se te pasa por riba da casa, non te movas. Home, a non ser que vesas que hai unha nube tremenda, que chove, pois vai-te a Valladolid, eu que sei, pero non sei. Pero se non, non. Ah, sí, hai montóns, pero bueno, ese día vas a ver onde cae, porque vas ver, de feito, un par de días antes, ti sabes por onde cae o sol. Vas ver onde se pon, ti es de aquí, non? Pois vas ver o día antes onde se pon. Non cambia. No, dun día para outro cambiará 2 minutos. Entonces ti xa ves ás 8:30 máis ou menos onde está. E tamén ves se se tapa ou non se tapa. Eso sí que, cuidado, porque a miña tua casa está en unha zona baixa, estás arriba tal, e adiós. Entonces, o día antes, un par de días antes, botes un ollo. Ás 8:30 onde estás, se tes sol ou non tes sol. Eso é importante. Pero ti vas andando. Se ti está aquí, móveste andando, pero non te moves en coche. Ángela non ten ninguna pregunta? Bueno, pues o alcalde ten algunha pregunta? Agustín? César se preguntou? A concelleira non preguntou nada? Que non está? Bueno, pois eu... Ah, sí, espera. Esa chica de aí, a ver. Esa de aí, sí, ven nos coñecemos. Mira, era que decías unha cousa moi interesante, que todo isto dos eclipses axudaba a avanzar o coñecemento, non? Hoxe en día, para un físico, este tipo de eclipses ten algún valor ou non? Ou xa está todo... Home, todo eso está xa moi estudiado, a xente ahora xa ten misións destas que van aos sondas que van ao sol, tapan o sol cunha peza e ven a corona solar, son cousas mínimas que se poden ver. Hai moito aficionado que ve, porque vais a ver as estrelas tamén, claro. Vais a ver as estrelas. Esa noite é a noite das perseidas tamén. Por feito, a xente intenta deslocalizar, intenta convencer a xente para que non se mova xusto despois do eclipse, que espere de noite para ver as perseidas. Intenta moverse. Vale, pero bueno, vas a ver estrelas, a xente que quere facer a foto, boa, que a nivel científico un pouco vai a ver. O mellor nivel de incidencia local, na fauna local, non se comporta poucas cosas. Bueno, pues nada. O das ovellas para indicar realmente cal é o risco de mirar o sol sin a... Cando comentastes, as ovellas que habían quedado cegas na zona... En Estados Unidos hai unha gráfica que ten todo tal, que é unha gráfica de ingresos hospitalarios na oftalmoloxía e a curva de ingresos fai nos 2 días despois. Non sei que número era, pero eran miles de ingresos queimados. Os americanos son moi particulares. Hai valores, é moi iluminado. Pero, ojalá me equivoque, pero veredes, como aquí, vai pasar tempo. Porque sempre hai un carneiro. Sempre hai un carneiro. Hai.
esperemos que menos que nos americanos, porque aí é moito máis. Pero as curvas, a gráfica esa eu vi na enseñada fai pouco, era un pico que iba para arriba, o sea, de repente pasabas de ter, non sei, cantos centos, de repente... Entonces, claro, animados. Que pasa? Dicíame a xefa da oftalmoloxía do hospital que non ven xusto despois, que tardan como 48 horas, non? 48 horas que empeza a mancha, ven que non lle pasa, empezan a referir un pequeno sarpullido aquí tamén, empezan a tal, os 2 días é cando empeza o pico. É que queda claro que non hai nada para mellorar. Sí, como decía ela, entra e sai, non vai haber nada. Se remite solo, senón vai que se remite solo, si a que mayor non é moi importante, pero se é jodida,